Fernando. Agrandando o ollo. Devi fare un burato más grande che non gli cabe. A sombrita. A ver, ahora un profesional. Diría que un pouco profesional. No, aí xa sei, bro. Sigue mirando. Se vai a deixar moito orgullo. Aguante. Home xa, pero teño que ter conta, tío. Mi hermano, por que non quixas esta? Espera, que sacan. Pero aquí non está. Que nivel! Se vai máis ao fondo. Cando che quede un burato grande xa verás que gusto. Para. Non era... Un poquinho aquí. Eu xa che dicía que a válvula da roda que che traio era moi grande. Po teu burato. Quedou o burato cuadrado, tío. Pasa Entra sobrado. Xa, chu dixen... Que animal é? Derramou unha roda. Cago en chiola. E ora a roda nova. Que contai a bicicleta? Cago en 10. A ver, enséñanos o burato, Fernando. Enseña o burato. Quedou Quedou limadinho. Que buratazo, tío. Espectacular. Estamos por mí, que yo non sabe por aí, non? Está aí, está aí. Será posible que sempre tiña que pasar algo. En el monte de Xián e Güey. Raza Mondelli. Que é para que entre mellor por aí. Guille, eu cobraríalle comisión 2 euros a ele e 2 euros ao... É que che iba a dicir eu, a chirma é china, ou? É cochina, É cochina. Ou tens que comprar unha china. Made in China. Cago en Dios, está grabando, tío, unha maneira de escaquear. Aproveitanse. Igual que dalle o gato. Non sei, pensei que era máis duro eso. Isto é gran material, entonces é liviano. Si está feito de aluminio e así. Bueno, vamos quitar a outra do chillado, xa. Un caracho.